Amante dos animais tamén, o noso compañeiro do termómetro, Octavio, que con que nos sorprenderá hoxe o noso compañeiro. Bueno, van a alucinar na casa porque hoxe, así para irnos de vacacións, Octavio ven con Bill, que é un camaleón. Que tal, Octavio? Bill, ni máis ni menos. Bos días a todos, feliz verano a todos tamén. Para conseguir un bichiño destos... Pero que bonito é, Un camaleón, que hai moitos tipos de camaleón. Hai máis de 200 tipos de camaleón. Bueno, pero estará a xente alucinando na casa primeiro con esa como cresta que ten, non? Claro, porque é un macho. Ah. E o macho, como todos os machos, incluídos os seres humanos, somos moi pretenciosos e somos moi de... Hola, que tal? Como estás? E entonces temos que botar o peito, e como eles non teñen o peito aquí, pois collen a cresta, igual que os pavos cando se poñen todos pavoneados e todo máis. Somos moi cuentistas. E logo hai unha cousa que tamén me encanta dos camaleóns, sempre me fixo moitísima gracia, os ollos, non? É dicir, van cada un pola a súa bola, non? Como sabes? Porque date conta que son predadores e predados, é dicir, que eles están collendo e forman no hábitat, fan unha función importante, non somente cambiar de cores e que esteamos con eles pavelos, senón que están collendo insectos e forman parte do biotopo, da vida, da biodiversidade, e entonces é importantísimo saber que eses ollos están vendo en 360 graus e diferentes, pero unha vez que enganchan a presa, pasan os dous ollos a mirar ao mesmo sitio, enganchan, collen, por así decirlo, atenazan e... E como collen as súas presas? Ca lingua. Ca lingua? Ca lingua. É moi longa a lingua dos camaleóns? Pois, dadevos conta que unha lingua pode chegar máis ou menos hasta aquí. Unha cousa exageradísima. E podemos facer unha proba de ver como come... Sí, o que pasa é que non sei se querrá... Se ten fame ou non, claro, que isto, a ver, en directo é un animal, isto pode ter fame ou non, como levamos comprobada toda a temporada. Estamos nun sitio que non se fai moita tal... Que comen insectos, non? Eso é, entonces, aquí temos un grilo. A ver se come o grilo, imos a intentar. A ver. Está aí, observando o grilo. Igual, Octavio, non di... Parece que non ten moita fame, non? Bueno, pero polo menos o intentamos. Estamos aquí, non sei onde vai ir o grilo, pero bueno. Eu creo que vai a pasar, pois deixamos o grilo. Vale. Os grilos tamén son importantes na natureza, porque fan que eles coman tamén, e eles son tamén predados, é dicir, polas águias, polos corvos, por outros animais, por raposos, etcétera, etcétera. Bueno, e outra cousa que é fascinante dos camaleóns é a súa capacidade de camuflaxe. Sabería, xente na casa, que temos aquí unha serie de cartulinas. Vemos, Octavio, se o noso querido Bill, que sabemos que non ten moita fame, a ver, que aínda non son horas, non? 12:38, a ver se cambia de cor. Vámolo ver, pero vou vos explicar antes unha cousa importante. Claro. Non é que cambie de cor, que mude de cor sencillamente por poñelo en riba dun sitio, senón que necesita ese espacio, necesita ter tamén emoción, é dicir, se sinte frío, se sinte calor, se sinte amenazado, se hai outro macho cerca, etcétera, etcétera. Eso vai ser máis doado. Claro, o cambio de cor non é por situarse ao lado de algo con cor, senón que el percibe unha ameaza. Mira, se nós falamos aquí ahora un minutiño, ahora o estades vendo así, ten frío. Ahora mismo ten un poquinho de frío. Ten os ollos pechadiños, non? E ten os ollos pechados, entonces está collendo un poquinho de frío, non quere decir que lle vai a pasar nada, pero se eu lle boto así a man, e agora o tempero un pouquiño, veredes que, non é maxia, pero veredes que vaise ensanchar un poquinho máis e vai estar un pouquiño máis de outro color, un pouquiño máis oscuro, posiblemente. Ahora está moi frío. Non, é que fai frío aquí no plató, claro, porque temos o aire a tope. Necesitamos que estea a unha temperatura, cando está na casa, sobre 25 ou 26 graus, como mínimo. Ahora, vou no destapar, e vedes que os cores... Pois sí. Son moitísimo máis chamativas. Totalmente. Temos que ter a sensibilidade de poder ver esas cousas, pero cores que, por exemplo, poidan afectar moitísimo máis. Mira, agora xa se cambiou outra vez. Probamos primeiro ca verde. Vamos probar aquí ca verde. Observen a casa porque é fascinante, Fixemos antes a proba, é absolutamente fascinante. Se poñemos isto aquí, vedes que o verde... Totalmente. Puxose moitísimo máis verde. Moito máis. Non sei se a xente na casa é capaz de velo, pero non estou inventando nada. Sin embargo, hai outras cores que non son tan chamativas. Por exemplo, esta máis oscuriña. Esta máis oscuriña vai facer que sea máis escura. A ver, facemos a proba. Efectivamente.
Aí está. Pero vamos, Aí percíbese se escura. claramente. Non estamos inventando nada, No, estamos, no, estamos facendo todo isto. Non somente significa que estea para camuflarse, senón tamén polo estado de ánimo. Ahora mismo xa está máis quentiño, porque a miña man está máis quentiña. Unha cor que posiblemente o poña un poquinho máis de cor un poquinho máis radiante sería o vermello. Vamos a ter un A poquinho así. vermella e con esta rematamos. Con eso así, Estamos que che vendo a ese camaleón que está vir Eso é. tranquilamente como vai mudando de cor. Fascinante. Octavio, que alegría terte neste termómetro antes das vacacións. É que Octavio sempre me invita a tocar os seus amigos. Claro. A verdade, Xa non che é digo, un o tacto grilo, moi curioso. o grilo non sei onde vai. O grilo está descubrindo o noso plató. Grazas, Octavio, por descubrirnos cousas tan fascinantes sobre os animais aquí no termómetro. Grazas a vos, como sempre.